O Taboada Club de Fútbol superou a segunda rolda da Copa Deputación con creces. Gañoulle o San Ciprián por 4-1 no partido da pasada fin de semana na Medela. Emilio vai despedíndose do seu clube como adestrador cun gran papel nesta competición. Esta foi unha vitoria cómoda. Bueno, foi quizás sí que algo máis cómoda do esperado, sí que foi. Eles, a verdade, que creo que traían baixas. E, bueno, o partido en sí non tuvo moita historia, porque creo que o equipo foi moi superior ao San Ciprián en todas as facetas do xogo, tanto en velocidade como en xogo de combinación, en defensa igual. Bueno, xa digo, o partido non tuvo moita historia, creo que puderon haber caído ainda máis goles dos que foron, e, bueno, a verdade é que o equipo sí que se comportou ben, e, bueno, eso permítenos afrontar unha eliminatoria máis e a ver que é o que sucede na seguinte. Na seguinte fase tocan equipos con moito nome cos que terá que verse as caras o Taboada, alo menos co seguinte, o Lemos. Está claro que a estas alturas xa son cuartos de final, ahora o rival que che toque vai ser duro. Está claro que entrando os de preferente, calquer equipo che toque de preferente vai ser moi duro, neste caso é o Lemos. O único bon que podemos ter é que é o partido na Medela. Está claro que eles, ainda a pesar deso, son favoritos, xa que, bueno, veñen de outra categoría e notase moitísimo o ritmo ao competir unha categoría máis alta. Nos intentaremos car nosas armas competirlles o partido o mellor posible e, bueno, sabemos que para poder gañarlles temos que dar máis do 100%. O adestrador parece que se resiste a facer a despedida definitiva. Ahora calquer domingo pode ser o último, é algo que non me preocupa. Xa o dixen antes que o que me interesaba agora era disfrutar do que quedaba de tempada con eles. Bueno, eles parece que están empeñados en alargar isto o máximo posible. Espero que sigan con ese empeño, porque é ben para todos, é ben para eles, porque chegamos máis lexos, e tamén para o club, porque ao ser a Copa de Deputación sempre recaudas cartos, é sempre importante.